Había festa en Roalo o día en que Pilar emigrou. A súa decisión era firme e estaba moi meditada. Falara moitas veces coas súas amigas sobre a posibilidade de marchar a América. Imos por un ano e logo volvemos, dicíanse entre elas. Acabaron en Bos Aires, pero equivocáronse no tempo de estadía. Aínda seguen alá. Mentres vivían en Roalo, Pilar e as súas compañeiras eran amigas das festas. Ían a Verdoias, ao Carme de Vimianzo e moitas outras. Ían de día e volvían ao que era tarde, non de madrugada como agora. Para non estropear a roupa coa xeada e co pó, dabanlle a volta ás chaquetas e aos abrigos. As cousas daquela eran ben diferentes. Pilar xa non se lembra da arte de facer encaixe de bolillos. E iso que fixo moito mentres viviu en Roalo. Tiña un tear e facía tamén colchas, mantas e sabas. Ela e as súas irmás adicaban moitas horas a tecer roupa para a casa e a facer artesanais bordados e puntillas. O seu irmán Severino emigrou uns anos máis tarde e nunca voltou. El marchou pensando en quedar para sempre, xa que se ia encontrar coa súa muller. Atrás quedaban as súas correrías con outras mozas coas que, segundo din os que o coñecen, era tremendo. Non lle gustaba bailar, pero achegarse aos corros das rapazas que facían encaixe e meterse con elas era a súa diversión favorita. Pero os mellores recordos de Severino e Pilar son os da case multitudinaria vida en familia. Chegaron a ser 18 persoas na casa, entre irmáns, pais, avós e ata primos e tíos. Todos traballaban arreo para sacar adiante a tanta xente, pero tiñan tempo tamén para a farra. Os domingos pola tarde, cando estaban todos xuntos, axiña collían uns pandeiros e montaban unha festa. Non precisaban de ninguén máis, eran abondos para organizar unha auténtica romaría sen sair da casa. Hai case 70 anos que tivo lugar en San Pedro de Frameán, Monterroso, unha de tantas escenas de despedida provocadas pola emigración. Pero esta non era unha despedida calquera, era o adeus duns pais aos seus 4 fillos que quedaron ao cargo dos avós. A nai só os volveu ver unha vez, o pai nunca máis. Pasaron máis de 20 anos antes de que a nai daqueles nenos volvera a Frameán, e non volveu soa. Chegou con outro fillo nado na Arxentina, Tito, xa un rapaz de 18 anos. En Bos Aires quedaban o seu home e outra filla máis, Marina, que segue sen coñecer os seus irmáns galegos. Todos se puxeron moi nerviosos naquel reencontro. Caía a tarde, chovía e ía frío, pero os protagonistas desta escena só sentían calor. Tito e súa nai Abelina pasaron en Frameán 11 meses que o rapaz aproveitou para coñecer ben a aldea e para organizar algunha que outra trastada. Gustáballe moito facerlles rabiar ás súas irmás. El sabía moi ben que Regina e Divina lle tiñan medo aos bichos e un día fixolles dar unha boa carreira asustándoas cunha rá viva que collera por ali cerca. Tito non volveu, pero deixou en Frameán moitos recordos. Todos se lembran del comendo mazarocas de millo asadas sentado en calquera recuncho da casa ou facendo pezas de madeira cunha navalla e 4 paus. El mesmo se encargou de deixar o seu recordo imborrable nun banco no que gravou o seu nome xunto ao de súa irmá.
Filomena Baltar naceu no ano 1955 nunha casa humilde da aldea de Ponte, Noia. Súa nai, María Romero, tiña outro fillo e moi poucos cartos para coidalos aos dous. Non lle quedou máis remedio que deixala pequena ao cargo de súa irmá, casada e sen fillos, que gozaba de mellor situación económica ca ela. Filomena era unha meniña cando marchou coa súa tía para Logroño, onde viviu ata os 7 anos. Filomena viviu sempre separada de súa nai, aínda que desde Logroño viaxou nalgunha ocasión a Ponte. O seu primo Monchiño esperaba preto da casa para vela chegar. Gustáballe xogar e meterse con ela. Mentres estaba en Ponte, Filomena gozaba da vida no campo. O que máis lle gustaba era ir coa súa prima a ver os animais na corte, sobre todo unha porca moi grande da que aínda se lembra. A María non lle sobraban os cartos, pero os poucos días que puido vivir coa súa filla non escatimou en cuidados. Á hora da comida, Filomena tiña sempre un prato con carne, mentres que o irmán tiña que conformarse con patacas soas. A nena estaba afeita a mellor vida e a nai non quería que na súa casa notase a diferencia. Filomena marchou para o Uruguai cando tiña 7 anos, pero antes botou un mes en Ponte. Na aldea recordan perfectamente aquel último día. A nena estivo na casa dos primos toda a tarde. Mentres os maiores devagaban unha cesta de maínzo, ela e a súa prima xogaban a facer casas e castelos cos carozos das mazarocas. Pasaron ben ese día. Á noite, Filomena e a súa nai marcharon para a casa. Foi a última vez que estiveron xuntas. Celso é o maior dos 5 irmáns da familia Cuñarro Pardo. Desde cativo as cousas non lle foron doadas. Criouse con María, súa avoa materna, unha aldea situada a 8 kilómetros da casa natal. Alí atendía os animais e os labores do campo durante o día. Había traballo dabondo e non podía ir á escola co resto dos rapaces de casar de María, así que tiña que aproveitar as noites para estudiar pola súa conta. Só roubándolle horas o sono, puido aprender o que outros aprenderon nas aulas. Entre o traballo e os estudios, a Celso non lle quedaba moito tempo libre, pero sempre que podía facer un oco, aproveitaba para divertirse e xogar cos rapaces da súa idade. A casa paterna non podía ir con moita frecuencia. Ía unha vez cada 15 días ou, como moito, unha vez a semana. Cando chegaba, era ben recibido polos seus pais, o avó e os irmáns. Recorda que na súa familia eran moi relixiosos e que todas as tardes se reunían ao redor da ladeira para rezar o rosario. O avó era o que guiaba e ninguén podía marchar ata que remataban os rezos. Chegaba o tempo de ir ás festas de San Pedro e Santa María. Celso e Modesto, seu compañeiro na sastrería, practicaban o baile ao saír do traballo. Ian ensaiando pasos mentres camiñaban cara á casa, pero a Celso non se lle daba nada ben aquelo das rumbas e dos pasodobres. O que en realidade lle gustaba era xogar as cartas coa xente maior do lugar. A escoba, a brisca e mesmo o tute non se lle resistían.
Xa foron estes os últimos momentos que pasou na aldea antes de marchar cara ao Brasil, cando tiña só 19 anos. Corría a década dos 30, cando no concello coruñés de Pontedeume, 4 nenas, baixo o alcume dos Corpos Negros, gozaban das festas de ásperas do mes de setembro, facendo trasnadas variadas. A tía Luisa e mailas súas sobriñas, Inés, Lolita e Manolita, coas que apenas se levaba 2 anos de diferencia, estaban moi unidas, tanto que non podían nin dormir afastadas. O que menos lles gustaba a estas 4 cativas era ter que facer as camas pola mañá, así que unha noite intentaron deitarse todas nunha cama e como viron que non cabían, tiveron que xuntar outra para poder dormir xuntas. Os Corpos Negros reuníanse para falar sobre cousas de mozas nas escaleiras da casa. O problema xurdía cando alguén máis novo, como a prima Nati, poucos anos máis pequena, quería formar parte das tertulias. Luisa, Inés, Lolita e Manolita botaban a correr cara á rúa deixando a Nati soa na escaleira. Todos os domingos, Papa Antonio, que así lle chamaban o avó, soía darlles 25 céntimos ás 4 mociñas para iren á sesión do cine das 3:30 da tarde. Pero a avoa, mama Manuela, prefería que o diñeiro quedase na casa e ofrecíalles contarlles unhas historias moito máis entretidas cas do cine a cambio dos 25 céntimos. Así quedaban as 4 no salón da casa escoitando os misteriosos contos que lles narraba mamá Manuela. Mentres viviu na aldea de Vilarelle da Lagoa, no concello de Dozón, Camilo Conde tivo fama de ser un pequeno moi traste. Non lle gustaba ir á escola, pero era listo e traballador. Cando súa nai precisaba ovos, el buscaba por todos os lados ata atopar o lugar onde os poñían as pitas. Tamén se dedicaba a lindar as vacas. Camilo non esquece o día en que unha vaca o mordeu na cara e case lle rinca o ollo. Con só 12 anos, este rapacete andaba cun porrón de auga como pinche, ofrecéndollela aos obreiros que estaban a facer a estrada. Co diñeiro que sacaba por este traballo, Camilo corría ondo ao pai e dáballo para que mercase tabaco. Este foi o derradeiro paseo que deron xuntos Fidelina e o seu irmán Camilo. Era un 24 de agosto de 1955. Na aldea celebrábanse as festas do Socorro. Corrían malos tempos. Camilo estaba triste. Horas despois marcharía para o Brasil con Xulio, seu pai, en busca dun traballo, deixando atrás as irmás e a súa nai, Amelia, coa que estaba moi unido. Eran anos de posguerra, cando os irmáns Luís e Xulio Núñez Castro vivían co resto da súa familia na aldea natal de Barrantes.
Eran moitos na casa e aqueles eran tempos de traballo e de escaseza. Moitos anos despois e a milleiros de quilómetros de distancia, Luís e Xulio aínda recordan cando súa nai chegaba de alindar as vacas e antes de metelas nas cortes, muxías e dáballes a eles o leitiño aínda morno para que queceran os corpos. Foi o mellor leite que tomaron nunca. Luís era moi presumido. Cando saía de paseo gustaba de amañarse moito e sempre tiña na súa mesiña de noite un cepillo para sacarlle brillo aos zapatos e un peite para repentearse ben diante do espello que había na porta do seu armario. Ninguén podía dicir del que descoidaba a súa imaxe. Cando ía ás mozas era cando máis se arregraba e cando se sentía ben guapo, collía a bicicleta e ía ver se atopaba algunha rapaza que lle gustara. Un día, a súa irmá Rosa colleulle a bici para dar unha volta. Tirouse pola costa que había diante da casa e esnafrouse. Ela non se bancou, pero a bici quedou un pouco avariada. Cando Rosa viu o estrago, saiu correndo cara á casa e escondeuse debaixo da cama porque sabía que xusto ese día Luís tiña pensado ir de mozas. E cando Luís atopou a bici tirada e estragada, buscou a súa irmá por todos os cuartos. A nai, que estaba a ver o que ocorría, andaba detrás del dicíndolle que se tranquilizara e que non lle fixera nada a Rosa. Pero el non facía caso e cando por fin a atopou debaixo da cama, castigouna a alisarlle as camisas durante toda unha semana. Xulio non era tan presumido como a Luís, aínda que tamén lle gustaba ir ás festas e sair de mozas. Quen se lembra del recórdao sobre todo polo seu carácter aberto e amigable. Estaba sempre con moitos compañeiros e a miúdo enchía a casa de amigos os que invitaba a cear ou merendar, fose a hora que fose. Se andaba por ali, Luís tamén se sumaba á festa. En máis dunha ocasión a nai tivo que poñerse a matar polos ou baleirar a despensa para dar de comer a tanta xente. Enfadábase moito, pero sempre acababa dándolles o que pedían. Nos últimos anos da súa vida o que máis botou de menos esa nai foron precisamente as trasnadas destes dous fillos que hai 47 anos emigraron a Montevideo e os que nunca máis volveu ver.